A miña participación directa xa no propio encontro tiña dúas partes. Por un lado, unha participación nunha mesa redonda sobre a variación e mudanza lingüística en todo o complexo galego-portugués. Entón, a parte que a mí me tocaba dentro desa mesa era mostrar a tensión xeolingüística que hai na fachada atlántica da Península Ibérica, é dicir, cales son os movementos de tipo territorial, non? Que se producen entre as características do galego e as características do portugués, contemplando como un todo, como un continuum, no que por un lado hai unha serie de trazos que son comuns e hai outros trazos que son diferentes. É como, digamos, a liña que divide as variantes do norte e as variantes do sur se foi desplazando en distintas direccións ao longo dos séculos. Entón, esa era a parte que a mí me correspondía para mostrar como na fachada atlántica da Península Ibérica, por un lado, se xera unha lingua no norte que se desplaza cara ao sur e que iso ten características que aínda vemos hoxe sobre os mapas, pero tamén que o efecto da independencia das dúas linguas produciu movementos nunha e noutra en distintas direccións que non foron, os movementos dunha non foron acompañadas pola outra. E logo a outra participación que eu tiña era como un minicurso que impartín xunto con Enrique Monteagudo, que era sobre dialectoloxía histórica no complexo galego-portugués, non? Entón aí, pois o que tratábamos de mostrar é que nin a historia da lingua galega nin a historia da lingua portuguesa se poden relatar completas de maneira verídica e complexa se non temos para o relato duns en conta que foi o que pasou nos outros, non? Entón eu mostraba aí como a partir de datos históricos nós podemos explicar algunhas características lingüísticas que hoxe nos parecerían inexplicables e porque se perdeu algunha noción de algúns cambios que houbo, e ao revés como partindo dun estudo máis apurado das características actuais podemos lanzar hipóteses sobre períodos moi antigos da lingua dos galegos e dos portugueses, intentando conxugar sempre, por un lado, cal foi a variación ao longo da historia, cal é a variación sobre o territorio e cal é a descripción gramatical que podemos facer de cada trazo. Sempre hai que combinar as tres perspectivas e aí temos respostas moi convincentes sobre algúns asuntos que de outra maneira non podemos explicar debidamente, nin en galego nin en portugués.